democracia non hai maior corrupción que mentir a cidadanía para gañar as eleccións. Ten a oportunidade, convido novamente, de vir conmigo a miña comarca, dar a cara e rectificar despois de ter mentido sobre a carga do traballo no sector naval. Señor presidente, hoxe están aí os meus compañeros fora e as gradas seguen a estar valeiras. O escándalo da corrupción, o que lle presta o apelido Bárcenas, supón estoupar o saco da miseria política deste réxime en descomposición. As, as pontes inmorais que comunican política e negocios deixan ver os sotos ilegais da corrupción. Se o seu partido ampara ese binomio, fire de morte o nobre exercicio da política entendida como ferramenta que sirve ao interese xeral. Señor presidente, que pasa no seu partido as contas secretas en Suiza... As libretas B e sobres negros, a manchea de altos cargos do PP e empresarios amigos declarándonos xulgados. O procesamento do superdelegado da Xunta en Ourense, o chamado caso campeón afectando a quen foron deputados e responsables do IGAPE, os imputados da operación Pokémon, a situación que se arrastra polos xulgados do consistorio compostelán, as imputacións da alcalde do seu partido en Carballiño, en Boqueixón, en Portas, a trama descoberta de en na Costa de Morte, Alcumada, Operación Orquesta e que salpica, entre outros, os alcaldes de Fisterra e Mazaricos. A situación do alcalde do PP en Opino, Bayona, o alcalde da desfeita urbanística de Barreiros, o seu alcalde de Muras, o escándalo reganosa, señor presidente, oxe que está en Ferrol, xustamente a Comisión Europea, os edís sentenzados en Pontedeume, en Gondomar, os bellos pousos do cacharrismo na Deputación de Lugo, a situación actual do baltarismo en Ourense, Que pasa, señor presidente, no seu partido para que a nómina de encausados do PP por corrupción no cese de se incrementar e desborde o breve tempo desta pregunta? Vostede ten que reaccionar, señor presidente, porque ten a máxima responsabilidade deste país e ten a máxima responsabilidade das miserias dos seus cargos políticos. Debelle a ciudadanía galega unha explicación. Nos debe a adopción inmediata das medidas oportunas que corten a raiceiras dunha situación que enche de indignación as persoas que en Galicia teñen que atuar, aturar día a día as cadeas sen fin dos recortes. Señor presidente, recorten corrupción eliminando-a. Recorten corrupción, señor presidente. Non poden ser que os bárcenas, naseiros, os crespos, sexan a imaxe do seu partido. Como se poden gastar milleiros de euros, moreas de cartos negros, en canóns de confeti, en payasos ou en gastos en bebidas, cando a, logo as urxencias do CHOAC se colapsan día a día, cando se despide a orientadores Moitas laborais gracias, neste Díaz. país de 300... Moitas gracias, señora Moitas gracias, señora Díaz. S señora Díaz. Tenga palabra para respostar o presidente de Asunto. Moitas gracias, señoría. Veixo que vosted está moi interesada do que pasa fora de Galicia. Seguro que despois podemos falar un anaco do que